Benvidos á novena e penúltima parada do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Estamos xa na recta final dun certame que viaxou ata o corazón da Ribeira Sacra. Luintra, capital do municipio de Nogueira de Ramuín, volveu ser un ano máis o epicentro desta 12ª edición do Rally Ourense Ribeira Sacra. Ata este recuncho da nosa comunidade desprazáronse máis dun centenar de equipos que, ademais de competir, tamén foron testemunhas da impresionante contorna que rodea este municipio. O Canón do Sil é, sen dúbida, o principal emblema turístico, pero tamén o Mosteiro de Santo Estevo, onde a historia e a cultura se unifican para brindarlle ao visitante unha oportunidade única de coñecer esta terra de afiadores. E é que, a pesar de ter xa o título autonómico de rallies decidido en favor de Víctor Senra, aínda quedan por coñecer varios dos campións das copas promocionais deste certame. O Rally Ourense Ribeira Sacra estivo marcado por unha meteoroloxía moi cambiante. A choiva intermitente provocou que as estrategias tanto en montaxe de neumáticos como nas regraxes do coche fosen determinantes. ...138 equipos tomaron a saída nun rally que puntuou para varias das copas que están presentes no certame, como son a Pirelli, a MFMS, a Clio Trophy Galicia, o Volante FGA, a Sandero Eco Cup Galicia ou o Criterium Recalvi. Por diante, os equipos tiveron que afrontar 9 tramos e 91 kilómetros cronometrados divididos en dúas etapas. A primeira delas co especial Castro de Beiro de 5 kilómetros e unha segunda etapa con 8 especiais máis. Na matinal disputáronse dúas seccións cos pasos por Loureiro Caxide e a Tapada Luintra, mentres que nas seccións vespertinas os tramos Castro Lobaces e Melias Luintra determinarían os vencedores finais desta penúltima proba da tempada. Sen a presenza do xa campión Víctor Senra, dous equipos dirixíanse como os máximos candidatos a loitar pola victoria. Alberto Meira e Abelino Martínez por unha banda e Dani Verdomás e Brais Mirón por outra. Ambos foron mantendo ao longo da tempada unha espectacular loita polo supercampeonato R5 Pirelli Recalvi que neste 2024 caeu de novo no piloto de Gondomar. Precisamente Meira e Martínez arrincaron o rally moi sólidos, cos mellores cronos nas dúas primeiras especiais que lles permitiron amasar unha pequena renda de case 4 segundos sobre Verdomás e Mirón. Moi delicado pola choiva intermitente, Verdomás empezou a sentirse máis cómodo e co mellor crono en Loureiro Caxide, onde logrou levantarse á fronte da xeral. Frenos y 7 menos, cambian a derecha 92 a fondo, vámonos derecha 92 a fondo, abrimos 180 para una de 10, vamos por una de 10, 130 y 9, 120 y frenos para poco tarde, no, chican, de 7 con por dentro y 7. Por detrás, ata o cuarto tramo asentáronse na terceira posición Jorge Pérez e Miriam Beira co Hyundai. Ambos aguantaron o ritmo de cabeza, pero na quinta especial unha saída de estrada deixounos fora e impediulles loitar por un podio que xa lograran na edición de 2023. Así, ao termo da matinal, Iago Gabeiras e Ian Quintana levantáronse a esa terceira posición co Peugeot 208 Rally 4. Por detrás, Javier Martínez Carracedo e José Antonio Vázquez voaban co 5 GT Turbo nunhas condicións complicadas para manterse na trazada.
das 6. E a primeira vitoria da tempada pro coruñés que asegura o subcampeonato do Supercampeonato R5 Pirelli Recalvi. Pedro Mas alzouse ademais co triunfo na agrupación 1. Bueno, a verdade é que é un rally moi complicado, non? Desde o inicio xa se prevía que a climatoloxía pois sería moi cambiante e sin dúbida así foi. A verdade é que o tempo estuvo moi alterado en todo momento, creo que eso marcou un pouco o rally e pola nosa parte pois moi satisfeitos, non? A nosa primeira vitoria absoluta dentro dun rally especial para nós, no que tivemos tres abandonos nas tres últimas veces que viñemos, co cal, pois bueno, creo que nos devolve unha espiñiña que tiñamos clavada con el e estamos moi contentos, agradecer aos patrocinadores, sobre todo ao equipo que fixo un traballo inmelorable durante todo o fin de semana, ca posta a punto do coche e contento do día e a verdade é que nada, ca mente un pouco posta pois no San Froilán xa e con ilusión de intentar loitar por esta vitoria. A medio minuto finalizaron Alberto Meira e Avelino Martínez, que non puideron reeditar o triunfo que lograron na edición do ano pasado. Izquierda 7, por derecha 7, muy seguida izquierda 7, corta muy pronto, 70, derecha 7, 150 vistos, hasta después de cerrar, frenando, tarde derecha 7, menos cortos el rojo, muy seguida, izquierda por derecha 7, entrar al fondo, para izquierda 7 al fondo, 70, derecha 7 por izquierda 7, salsa por la fuerte, parar, ojo, tarde derecha 7, 6, menos se cierra, aguanta aguanta, 40, fuerte, parado. O de Gondomar, con este resultado, é virtual subcampeón do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys, o que suma xa o título do Supercampeonato R5 Pirelli Recalvi, xa atado dende o pasado Rally de Ferrol. Sí, a verdade é que foi un rally moi duro, non sabíamos que reglases, facer, se rodas de mollao, se de seco, ao final montamos blando pola mañán e o primer tramo estaba totalmente mollado, o segundo estaba un pouco húmedo, bueno, todo o día de liada, hasta incluso nesta última sección que estábamos eu con roda media montada e empezou a caer un chubasco super grande, tuve que andar a correr, montando rodas, a verdade é que non nos respetou moito o tempo, pero moi contentos, un rally que nos gustou moito porque estamos facendo moitas probas de cara ao ano que ven, unha loita moi bonita con Dani e con Brais, fixeron un carreirón hoxe, felicitalos, como non pode ser de outra maneira. Onde tamén houbo moita emoción foi na pelexa pola terceira posición da xeral. Iago Gabeiras, que se situou como unha alternativa ao podio tras as seccións matinais, viuse obrigado a abandonar no sétimo tramo. Gabeiras perdía unha das rodas do 208 neste punto e deixaba o fora de carreira cando marchaba terceiro na clasificación e cun colchón de algo máis de 8 segundos sobre Carracedo e Vázquez. Estes últimos foron os grandes beneficiados na recta final do rally, primeiro polo adeus de Gabeiras e logo pola avaría do Porsche de Jorge Pérez e José Murado. Dous abandonos que lles permitiron a Carracedo e Martínez asegurar o primeiro podio da tempada no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Álvaro Pérez e Manuel Alfonso Estevez e Abel Pampillón e José Laje completaron o top 5 na xeral absoluta. Nos, a verdad, vivímolo... Claro, cando hai naturalizacións, claro que non lle gusta a ninguén. Pero, bueno, hai veces que teñen que ser e teñen que ser. A mí o que me queda pena que os rivales que estaban diante nosa, pois que estén fora, porque a min gustame ganar e ganarlles, e non así retirándose. Foi unha pena, Jorge Pérez, que tiñamos aí unha lucha bonita, Jorge Pérez o do Porsche, e sí que me dou moita pena que quedara fora por un problema de palier no tramo anterior. E bueno, agora nós nestes últimos tramos xa fomos a pasar e a terminar, porque bueno, estábamos cunha ventaxe bastante boa e bueno, foi así un terceiro puesto non luchado ao final, en principio sí, a mañá corremos moito e saleunos bastante ben, só nos equivocamos nas rodas no tramo que cando empezou a secar, nos salimos con mollao e aí sí que fastidiamos bastante a clasificación, botónos un pouco para atrás, foi cando nos pasou Jorge Pérez, pero bueno, sin ser ese problema, pois o coche perfecto, co piloto un 10, a asistencia portouse increíble, Marcos xa o home do tempo, o meu copiloto, que neste caso non pudo estar competindo, pero bueno, estuvo na asistencia e a verdad que é o home do tempo, sempre acerta e no tramo que non lle fixen caso, que estaba seco, pois
tiña medo de que houbera humedade, se que chovera, entonces decidín eu de salir con mollao. E xa me decía con Seco, e a verdade que estamos impresionados co traballo que fai a asistencia. Carracedo e Martínez impuxéronse non só na agrupación 7, senón tamén dentro do Campeonato Autonómico de Históricos, onde os 5 GT Turbo lograron un dobrete no podio. Antes de seguir co repaso, e xa que falamos de históricos, presentámosvos un piloto moi querido pola afección galega. Coñecemos un pouco mellor a Javier Ramos Grille co seu inconfundible Sierra Cosworth. A min gusta mirar así tamén, é como paso ben, agora xa paso bastante máis dos tempos e vou a disfrutar eu, total, ver un fin de semana aquí a desconectar, e claro, a xente iso gustalle, compartimos a mesma afición, bueno, eles velos e eu ir así. Hai que ver, os coches canto máis efectivos, máis polo sitio van, se ao final os rallies consisten en facer o mellor tempo de tal punto a tal punto. Se o coche canto máis efectivo, non derrapa, máis tracciona. Por eso que pasa? Que isto, ao ser unha tracción trasera, sin ningún tipo de control, se andas provocando un pouco, xa andas seguido derrapando con ele. Por eso, claro, entre o que corre o coche, o sonido que sacan, que sea unha tracción trasera, xa é espectacular de por sí, claro. Xa tens que ser case mecánico para manter un cacharro destes que sea así algo competitivo, que teña potencia e poder estar correndo con deles. É bastante caro de manter, e máis, tens que ter bastantes medios para poder estar competindo con un cacharro así. Con este co Cosworth debo levar 11 anos por aí, máis ou menos. A ver, neste golpe xa así, o máis forte foi un rally aquí, no Ribeira Sacra, contra unha casa, aí que non demos entrado polo portal para dentro, collemos o muro e, bueno, golpeamos contra o muro, demos un golpe moi forte do lado izquierdo. Tivo unha reparación moi grande, de feito andaban dudándose a reparalo ou non, ao final reparouse a carrocería todo, reconstruíse outra vez por completo. Pero, bueno, é un xoguete para isto, rompémolo e volvelo a arreglar, pois está. Coñecemos un pouco mellor a Javier Ramos Grille nun rally Ourense Ribeira Sacra que nos deixa a clasificación xeral do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys da seguinte maneira. Víctor Senra xa é campeón con 299 puntos, segue en segundo lugar Alberto Meira con 218 puntos, no terceiro posto aparece Dani Verdomás con 200 puntos. A continuación, na cuarta posición, Jorge Pérez con 166 puntos, a continuación, na quinta posición, Álvaro Pérez con 92 puntos, ségueo con 88 Alberto Otero. Na sétima posición aparece Álvaro Castro Laíño con 86 puntos e pechando a clasificación destes 8 primeiros clasificados, Marcos San Román con 54 puntos. Seguimos, en este caso xa facemos co repaso o ocorrido nas diferentes copas promocionais. Comezamos en primeiro lugar pola Pirelli Driver Autia Top 10C, na que se impuxeron Guillermo Martínez e Ignacio Sayans cun Festa R2. En 3 scratch, nos 9 tramos, souberon aguantar os ataques de Rodríguez Gándara e Castro Laíño nun arranque de rally no que de novo as estrategias cos neumáticos marcaron a diferencia. Foi a primeira vitoria da tempada desta dupla que non tomaba parte no certame desde o pasado Rally de Pontevedra. Martínez e Sayans impuxéronse demais na agrupación 2 do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Bueno, pois mecánicamente moi ben, a verdade que o coche non dou ningún problema, que xa tamén facía falta, porque o non ter un rally sin ningún problema quítate moitos quebrederos de cabeza. O maior fora foi a elección de neumáticos, que estuvamos todo o día batallando, xa o ano pasado tocou así tamén, o ano pasado non acertamos, este ano penso que acertamos bastante, tampouco nos complicamos moito a vida, que montamos casi todo o día hablando. Bueno, a verdade que xa empezamos desde onte cun ritmo bastante bo. A verdade que é un rally que me gusta moito e xa o corrí máis veces e tamén é un plus que conozco de correr outros anos esta carreira e eso, tiña un poquinho de ganas e os tramos gustanme moito e intentei apurar o máximo posible. Martínez e Sayans avantaxaron a Álvaro Castro Laíño e Isidro Rey en 9 segundos e 3 décimas co Clio Rally 5. Resultado que lle permite ao piloto de Boiro conquistar matemáticamente o título de campeón da Pirelli Driver Autia Top 10C. Gran tempada de ambos tras conquistar en 2023 a bolsa PXP 24.
O podio final nesta Copa foi para Gabriel Rodríguez Gándara e David Fernández, que quedaron a 18 segundos e 6 décimas dos vencedores. Tanto Rodríguez Gándara como Castro Laíño protagonizaron un bonito duelo pola vitoria na Clio Trophy Galicia. Victoria pro piloto de Boiro, que dá un paso moi importante para lograr tamén o título nesta Copa monomarca. A terceira posición foi para Marcos Sanromán e Álvaro Cerqueiras, que non tiveron o ritmo dos de cabeza durante a etapa do sábado, pechando o rally no último caixón do podio a máis dun minuto e medio dos vencedores. E a verdad, estamos moi contentos, era un rally moi difícil, onde a climatología non era un rally solo de agua, non? Tiñamos agua, había seco, había que montar neumáticos, pois saleunos ben, porque a verdade é que montamos todo o día os neumáticos á inversa do que tocaba, pero bueno, supemos salvar os muebles, creo que fixamos un traballo moi inteligente, moi bo, onde tiñamos que atacar, atacamos, que creo que foi no segundo tramo da mañán, damos un ataque moi duro, sabíamos que era un tramo moi complicado. Creo que, bueno, foi unha pena que igual esa neutralización, non? Porque seguramente na segunda pasada poderíamos estar ahora mismo pois na loita pola Totense. Bueno, escapousenos un pouquiño, pero moi contentos. Na Pirelli AM/FMS, paso case definitivo cara ao título de Álvaro Pérez e Manuel Alfonso Esteves. A victoria no Ribeira Sacra é a quinta da tempada para ambos e só Jacobo Segade está en condicións de arrebatarlles un título case encarrilado pro equipo de JRT Motorsport. Pérez, con 4 scratch nos 7 tramos que se puderon disputar, avantaxou en 17 segundos a Jacobo Segade e Andrea Fidalgo. Estes últimos, que tamén terminaron na segunda posición no pasado Rally de Ferrol, sumaron 3 scratch, pero non puderon neutralizar en ningún momento a desvantaxe sobre Pérez e Estevez, que levaron tamén a victoria na agrupación 4. O podio nesta Pirelli AM/FMS completaron Juan Carlos Pampillón e Cristian Álvarez co Citroën C2 a case un minuto dos vencedores. Levamos toda a semana traballando moitísimo no coche, no setup, porque no rally anterior de Ferrol a verdade é que non fomos nada cómodos e aquí, pois, gracias ao equipo que se esforzou ao 200%, pois conseguimos un setup que é bo para estas condicións. E, bueno, creo que fixemos o que tiñamos que facer, un pasiño máis para afianzarnos co título da Copa e, bueno, quédanos ir a Lugo. Na Sandero EcoCup Galicia, Iago Martínez e Noel Claro proclamáronse xa de maneira matemática campións tras gañar no Ribeira Sacra. Ambos foron o único equipo da Copa que logrou terminar o rally, porque xa pronto quedaron fora do rally Santi Pais e Sergio Boga por unha avaría. A verdade que foi un rally moi complicado para min, hasta dos 4 rallies que levo hasta ahora, o máis complicado, sin duda. Por unha parte tuvemos sorte dos tramos eses neutralizados, que non salimos a correr, porque ao final é un risco que non asumes. En parte, onte por a desgracia do golpe de Pais, con acabar hoxe xa nos terminábamos campións da Copa. Regreso triunfal ao volante FGA de Joaquín Pérez e Adrián Muñiz, que levaban 5 meses en correr tras o accidente sufrido en Noia ao comezo da tempada. Os campións de 2023 mantiveron unha apretada loita pola victoria con Alexis Vieitez e Antía. Ambos os equipos estiveron separados durante todo o día por diferenzas mínimas. Vieitez, que chegou como líder ao último tramo e cunha vantaxe de algo máis de 6 segundos e medio, viu como Pérez e Muñiz lle arrebataban a victoria nunha sensacional última especial, a de Melias. Segunda victoria da tempada para eles, nunha Copa na que Alejandro Castro e Héctor Taboada subiron por primeira vez ao podio co 106. Eu facía moito tempo que non pasaba tan mal nun rally, de isto de decir non estou disfrutando, estou pasando mal, que fago aquí? Pero bueno, ao final, se o resultado é o que pensamos, pois ni tan mal. Pois vamos a pensarlo ahora na casa esta semana, a ver se vamos a San Froilán, é un rally que me gusta moito, o formato sempre me gustou moito, os tramos me gustaron moito, todo en xeral o rally está moi guapo, a mí encántame, pode que sí, pode que non, xa veremos. Un título que se decidirá na última proba no San Froilán será o do Criterium Recalvi. Adrián Regueira e Sergio Fernández sumaron a terceira victoria consecutiva da tempada e sitúanse como novos líderes, desempatando tanto en número de triunfos como puntos na xeral con Gerai González e Xoel Álvarez.
Estes dous equipos chegaban igualados a 100 puntos entre los Ribeira Sacra e Adrián Regueira, o que sae máis reforzado para converterse en novo campeón da Copa. O piloto do Team Pontevedra impúxose ademais na agrupación 5 do certame. Para nós ainda non está todo decidido, porque temos que ir ao último rally a Lugo para adoptar a vitoria. Bueno, o rally este en si complicadísimo, o tempo moi cambiante. Nós non temos os problemas das rodas, pero cando está a carretera mollada é moi complicado, entramos resbaladizos como estes, aguantar o coche na carretera, moi difícil elixir cando correr e cando non. E bueno, por suerte estamos aquí, saliu ben, non cometemos moitos erros e bueno, sí que quero apuntar o tema das neutralizacións, que neste caso non fun eu perxudicado, pero penso que é algo que debemos mellorar un pouco, que uns días favorecenos a uns e outro a outros, pero penso que é bo para todos. Gerai González e Xoel Álvarez pola súa banda salvaron un complicado Ribeira Sacra no que tiveron moitos problemas. Ademais de acabar segundos na xeral da Copa, lograron a vitoria dentro da Bolsa 24 por diante de Eliot Gómez e Martín Varela. Este resultado deixa a González e Álvarez a un paso de ser campións da Bolsa 24. Un rally bastante difícil, aunque fora o rally da casa, saliunos, bueno, non tan ben como esperábamos. Foi un rally moi complicado tanto de gestionar como de correr, unhas condicións climatológicas cambiantes, tramos que resbalaban moitísimo, rivales que tamén corrían moitísimo, entón, bueno, non saliu tan ben como esperábamos, pero estamos contentos igualmente. No repaso polo resto de agrupacións, na 3, triunfo de Cristian Lamas e Álvaro Paz cun Peugeot 208 R2. Ambos avantaxaron en 14 segundos a Daniel Montoto e Michael Márquez. O podio completarono Jorge García e María del Pilar Rey cun 106 Maxi. E por último, na agrupación 6, vitoria para Eugenio González e Luis Miguel Comesaña cun Escort MK2. Antes de seguir co repaso do resto de noticias que nos deixou a competición, non pode faltar o noso test no que pomos a proba os pilotos do certame. Hoxe tocoulles a José Antonio Varela e Rubén Soto. Hombre, ahora mismo no es fácil decirlo porque hay moitos a nivel Galicia donde son bonitos, pero bueno, sempre tiramos por da nosa casa. O máis bonito de todo Galicia, aunque ahora non se faga, para nós, ou para min particularmente, é o Cañón do Sil. O mismo que José Antonio, Cañón do Sil. Aunque os grupos B marcaron unha época, retiraron por as súas complicacións que tuveron accidentes, pero bueno, os indios que siguen dando moita ilusión. Igual que José Antonio, Kirkar. Pois o que teño aquí ao meu lado, ten moita experiencia, correu en copas a nivel nacional e bueno, o que teño ao meu lado. José Antonio e David Cortés. Bueno, o máis duro da miña carreira, quizás Villajoyosa ou Córdoba, que había tramos de 50 kilómetros de noite, bueno, sería o máis duro ese. A primeira edición do Rally de Ourense que corrín eu. Home, máis espectacular é a dereita 9 larga, porque, bueno, vas a mar velocidade, a dereita 3, pois para nós é bastante lento. Eu prefiero a dereita 3 que vamos máis lentos. Bueno, como bon ourensano, suaves. Nos gusta a canción, xa non ya sei, pero bueno, suaves. Entón é suaves. Pois todo dedicado co rallies, o que escribiu Javier Figueiredo de todos os anos do rally de Ourense. Como deixar de fumar, que se chama. Especial. Un reto. Con cachelos. Con cachelos.
No Supercampeonato de España de Rallys, difícil minixira asturiana para Adrián Vázquez, piloto bolseiro pola Federación Galega de Automobilismo. No Princesa de Asturias acabaron nunha quinta posición final que lles fixo perder o liderado da Copa Hyundai en favor de Arnau Vázquez. Vázquez e Lorenzo empezaron co pé cambiado ao sufrir unha picada en Riosa que lles fixo ceder máis de medio minuto sobre os líderes. Logo, baixo unhas condicións moi difíciles do asfalto, non puideron estar nos tempos de Pepe Álvarez, dominador na primeira das dúas citas asturianas. No Villa de Llanes tampouco lle foi mellor ao mozo piloto da nosa comunidade que abandonou antes do último tramo do rally cando marchaba na sexta posición da xeral. A Vázquez, que estivo copilotado neste caso por Javier Martínez, redúcenselle moito as posibilidades de optar ao título desta Copa Monomarca. O Campeonato do Mundo de Rallycross chegou a Portugal, ao sempre espectacular e técnico circuito de Montalegre, onde se celebraron a 7ª e 8ª parada do certame coa presenza de máis de medio centenar de pilotos, 13 deles portugueses. No 25º aniversario de historia deste trazado, considerado como un dos mellores do mundo, o pluricampeón Johan Kristoffersson impúxose no 7º round dentro da categoría raíña. Había moita expectación por ver a loita entre os coches de combustión e os eléctricos, que acabou resumida no duelo entre Kristoffersson e Kevin Hansen, quen, por certo, terminou en tablas. O veterano piloto sueco impúxose na final da 7ª proba, que estivo marcada polo accidente de Kimi Hansen. Gronholm e Kevin Hansen tentaron dar caza a un Kristoffersson que, tras lograr a Joker Lap, cruzou a bandeira a cadros en primeiro lugar. No segundo día de carreira, a sorpresa saltou na final de RX1, a categoría raíña. Triunfo o primeiro en solo luso dun coche totalmente eléctrico, o de Kevin Hansen. O sueco logrou bater o seu compatriota nun novo duelo á 10ª. O podio completou no Kimi Hansen. Ese segundo día de competición, considerado como a 8ª proba da tempada, foi ademais o que determinou os campións de varias das categorías do campeonato. En RX3, Joao Ribeiro logrou o triunfo decisivo, conquistando o título desta categoría por diante de Nils Boland e Dominic Senegacre. Na división RX2, Nils Andersson non deu opcións aos seus rivais e volveu repetir triunfo para lograr finalmente o título mundial. Mentres que en RX1, a dos denominados Supercars, a coroa de campeón levouna Patrick O'Donovan nun emocionante final en que Yuri Belevsky foi virtual campeón durante boa parte da carreira. As dúas últimas probas do Campeonato do Mundo de Rallycross vanse disputar na China o 19 e 20 de outubro. Aí chegará Kristoffersson cunha vantaxe de 46 puntos sobre Kevin Hansen. Aí será onde se decida o título de campeón do World RX. A quinta parada do Campeonato Xunta de Galicia de Autocross levounos este mes de setembro a Tarteixo. Máis de 60 equipos tomaron parte nunha proba que nos deixou unha grande igualdade en todas as mangas finais. Na clase 1, vitoria para David Varela cun Peugeot 306, avantaxando en 3 segundos e medio a Martín Castro, e en clase 5 a Javier Lea, que terminaron segundo e terceiro respectivamente. Na clase 2, cunha grella de 20 pilotos, triunfo axustado de Daniel Castro, que logrou cruzar a bandeira a cadros cunha mínima vantaxe dun segundo e 7 décimas sobre Álvaro Freire e Marcos Muñoz. Na clase 3, a buscar cross, Darío Calviño mostrouse moi sólido nunha final na que se impuxo Antón Muñoz e Carlos Domínguez, estes últimos ao volante dun Lavase. Despois, na final, tamén gracias a él, fuimos segundos toda la carrera, tapando a Antón con una lucha con Antón, y en la última vuelta, pues bueno, darle las gracias a él, que me dejó pasar el ganar la carrera, y solo quería dar las gracias a él y a toda su familia. Sergio Busto foi o máis rápido na Copa MRF Senior, mentres que na clase 5, a dos Junior, victoria de Iago Rodríguez por diante de Joao Traila e Víctor Vicente. Na Copa MRF Junior, Daniel Abellón impúxose por diante de Alex Mariño, ambos os pilotos bolseiros pola Federación Galega de Automobilismo. Unha carrera moi bonita, con un fin de semana corriendo en casa, que es lo que más mola, y muy contento con el resultado del primero de la MRF y quinto de la general. O Campeonato Xunta de Galicia de Montaña pechou a tempada na subida a Ponte Caldelas e fixo coa victoria absoluta de Alexis Vieitez aos mandos dun Celtic Dicol. Sen a presenza do xa campeón Jacobo Senín, o piloto de Cotobade foi o máis rápido en todas as mangas de carreira, avantaxando ao final do día nalgo máis de 20 segundos a Martín Villar.
O podio absoluto e tamén dentro da categoría de non carrozados foi para Daniel Rodríguez con Silvercar, piloto que quedou a pouco máis de 2 décimas do segundo posto. Jorge Pérez impúxose na categoría de carrozados co Porsche 991 por diante de Manuel Senra, o que bateu en todas as mangas de carreira e o que distanciou en 11 segundos na xeral final. O podio completou no Pablo Rey co Suzuki N5. Creo que o fin de semana foi ben, tranquilo, sin tampouco non pasar maiores apuros que ese que che conto, e, bueno, co tempo de hoxe a mañá, a primeira pasada de onte, o último, creo que é máis que suficiente de segundos, unha cousa así. Entre os pilotos que tomaron parte na categoría 9, a dos Carcross, vitoria para Pisco Ventín por diante de Beni Porto e Giovanni Iglesias. Nesta categoría tomou parte Mateo García, piloto bolseiro pola Federación Galega de Automobilismo, terminando na 6ª posición da clasificación. Antonio Cid, dentro do desafío Humo, e Carlos Gutiérrez e Elías González en regularidade, completaron a listaxe de vencedores desta subida a Ponte Caldelas, última proba da tempada do certame autonómico de montaña. Ímonos agora a Rianxo porque ali se disputou a 6ª proba da tempada do Campeonato Xunta de Galicia de Slalom. E fixo con triunfo para Anxo Lariño o máis rápido nas mangas oficiais de carreira cun Citroën Saxo. Foi, iso sí, un triunfo moi axustado porque só o separaron 3 décimas do seu irmán Javier Lariño, que finalizou na 2ª posición. Viñamos a luchar eu contra o meu irmán, a ver quen quedaba mellor, nada, ao final, gracias a Dios que ganei eu, por pouco, pero na última, pois arriesguei un pouco máis e ganei. O podio completou no Pablo Castro cun Citroën AX a só 5 décimas do vencedor. Na categoría de debutantes o máis rápido foi José Luis López, mentres que na categoría feminina Marquiña Chao volveu subir o máis alto do caixón. A 5ª proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix deixounos en portas o triunfo absoluto de Francisco Dorado e Andrea Lamas aos mandos do Volkswagen Polo R5. Ambos se viron beneficiados dos problemas mecánicos de Pisco Ventín na última especial da primeira etapa, que o deixou sen opcións de loitar pola vitoria. Ao final, triunfo para Dourado e Lamas, que tamén se impuxeron dentro da clase B e na Copa Pirelli 4x4. Encantados, a organización perfecta do Rally Mix, a nos salirnos un Rally Mix perfecto, pasámoslo moi ben dende onte todas as pasadas e cada vez con máis ritmo, entendendo máis o coche, xa é o terceiro Rally Mix da temporada, entonces, vamos, estamos encantados de vir aquí. A 38 segundos quedou na xeral absoluta Antonio Viloria. O berciano logrou ademais a vitoria dentro da clase A reservada para os Carcross. Alejandro Fariña ocupou a 3ª posición absoluta na xeral combinada a case 1 minuto dos vencedores. Na Copa MRF de Carcross, Ismael Neira alzouse coa vitoria con algo máis de medio minuto de vantaxe sobre Adrián Andrés e Víctor Manuel Fernández. O piloto de King Car logrou desta maneira o primeiro triunfo da tempada. Jesús e Manuel Sánchez foron os máis rápidos dentro da Copa Pirelli dianteira, mentres que na Copa de Escuadras, Carlos Maquieira e José Manuel Angustia levaron a vitoria. A próxima proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix celebrarase do 4 ao 6 de outubro en Cuntis. Por repaso a última hora que nos deixou o mundo da competición nestas últimas semanas, despedímonos. Facémolo, como sempre, coa imaxe dos flamantes vencedores do Rally Ourense Ribeira Sacra. Próxima parada, o Rally de San Froilán. Ata entón.